Falamos tamén do Pazo de Lourizán, saben que é unha infraestructura da Diputación no seu momento, agora da Xunta de Galicia, saben que ano pasado presentamos todo o que pretendemos facer para darlle unha segunda vida a este edificio senlleiro, este edificio fundamental que durante moito tempo estuvo relativamente ou máis e en algún momento moi esquecido e que ten moitísimas posibilidades. Anunciábamos o ano pasado a planificación, ese concurso de ideas que agora mesmo dimos conta estes días de 33, o cal tamén amosa o enorme éxito que tivo a convocatoria, quedaron seleccionados 8 finalistas, o se mesmo reunirse o xurado para aprobar de forma definitiva esa relación de 8, agora terán esos 8 que facer as súas propostas concretas. Por suposto, falamos de Santa Clara, do convento de Santa Clara. Lembren que alá polo mes de xaneiro asinamos un protocolo de colaboración en base ao cal a Xunta de Galicia chegaba 6 millóns de euros ao proxecto de recuperación e agora seguimos. O que lle solicitamos á Xunta de Galicia é axuda para axilizar todos os trámites, sobre todo na parte de patrimonio, e logo tamén planificar conxuntamente o inicio das obras para asegurar o emprego dos fondos de xeito moito máis eficiente. O calendario que manexamos é que a finais do ano 2024 comecen as obras.